Ola a todas e todos. Presentamos a actividade que fixemos o alumnado de primeiro e segundo ESO para celebrar o Día de Rosalía, o 23 de febreiro, que data do aniversario do nacemento da escritora galega máis universal. Buscamos poemas seus nos libros que temos na biblioteca, escollemos versos soltos ou poemas que nos transmiten diferentes sensacións: tristura, asombro, morriña, alegría, amor, raiva, esperanza. Quixemos celebrar os seus versos escribindo nas paredes dos corredores, os que cada grupo tiña máis próximo á súa aula. Non traballamos todos na mesma hora e, aínda que había bastantes rotuladores, pois non había para todos á vez. Aínda así, compartímolos e puidemos escribir ou dibuixar nalgún momento. En mentres uns escribían, outros axudaban ditando os compañeiros e compañeiras os versos para copialos. Tamén creamos os nosos propios deseños sobre o moito que nos transmite a súa poesía. Pasámoslo moi ben, traballando en equipo, o resultado foi bastante bo. Ti preguntabaste, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu, que non as canto, virxe da paloma, ai de que as terei. Tes a alma de todo o que virá, o bo da vida, que queremos, e que fica oculto no fondo da verdade das túas palabras, o amor, a beleza, a liberdade, a vida plena. Desde o noso centro queremos mandarlle unha forte aperta a Rosalía, xa que viviu hai máis de 100 anos, pero a súa enerxía sigue perdurando ata os nosos días. Grazas, Rosalía!